Tralo anuncio de posta en marcha do transporte gratuito nas áreas metropolitanas de Galicia, o Executivo de Outes demandou a extensión desta medida ao resto de concellos galegos. Entenden dende o Goberno outiense que son precisamente as áreas rurais as máis necesitadas de bonificacións e axudas ao transporte, posto que precisan realizar maiores desprazamentos dada a alta dispersión poboacional. Corroboramos algo que nos parecía unha clara injustiza, non? Que a Xunta anunciou e xa puso en marcha a gratuidade do autobús aos menores de 21 anos, pero só en áreas metropolitanas. Bueno, entendemos que justamente se hai zonas que necesitan ser apoiadas en concreto todo o que ten que ver coa mobilidade ou transporte, sen dúbida son as zonas rurais, non? Que contan con desventaxas xa de por sí. Por tanto, nos parecía que non era lógico que os rapaces, por exemplo, que de Outes se desplazan a Noia ou a Santiago a estudiar, sí que tiveran que pagar, non? Nunha recente reunión co secretario territorial de Mobilidade e Transporte, o alcalde conseguiu o compromiso de contar coa gratuidade do autobús a partir do mes de setembro, unha vez entre en vigor o novo contrato de transporte. Tivemos unha reunión co xefe territorial de Mobilidade e Transporte, que nos recibiu amablemente, e, bueno, pois o que nos trasladou é que a gratuidade para os menores de 21 anos vai se estender a toda Galicia a partir de setembro, en concreto na esa zona, non? Que é o que, bueno, nos preocupaba, ainda que evidentemente creemos que é un problema de todo o país. Bueno, nos estaremos atentos para que sexa así e que, bueno, pois unha cousa tan importante, tan interesante como mellorar a mobilidade nas zonas rurais, pois se leve a cabo, non? Os usuarios deberán solicitar a tarxeta Xente Nova, coa que poderán desplazarse de balde nas liñas de autobús en toda Galicia.